luchadoras, brillantes activistas. A ver, eu creo que isto no que repercute é que ahora mismo se está priorizando calquer tema e isto pois, son dos temas que non se vai dar importancia e vai a significar volver a guardarlos nun queixón e que quede outra vez pois, que irá para atrás. Provoca que as demandas das mulleres non estean pois, moi de actualidade. A nova normalidade está afectando bastante as reivindicacións que se veñen facendo dende atrás con respecto á violencia de xénero. Por exemplo, nos telediarios, pois, nas noticias falase moito do coronavirus, falase moi pouco deso. Despois, por exemplo, a manifestación do 8 de marzo, donde se reivindican a igualdade da muller. Este ano non a pode haber, pois é unha maneira de darlle un pouco de visibilidade e de loitar pola igualdade da muller, non? Na miña casa, por exemplo, na Armenteira, a miña nai traballou toda a vida. A miña mamá era a miña abuela, sabes? Pero miña nai chegaba a traballar e despois iba a finca ou iba o que fora. Do 84, 87 para cá, eu penso que cambiou moita vida, nen iso. Penso que os homens que axudan máis ás mulleres que do que axudaban antes. Temos que educar na igualdade, temos que ser nós desde as casas que lle enseñemos a nosos fillos que a igualdade empeza desde adentro. Eu teño fillos homes e unha filla muller e desde logo penso que o meu maior exemplo, a miña maior oportunidade para poder que as cousas cambien é que meus fillos respeten as mulleres porque yo enseñe desde a miña casa. Traballan os dous todos os días e atenden o meniño, tanto un leva ao colegio e vai no buscar, o outro está xa toda a tarde a estar na casa con el, que reparten a cousa, que eu vexo moi ben, como a eles, hai moitos que o fan, hai outros que non fan, pero a min gústame que o fajan, o sea, que non sea como antes que tiñamos todo que cargar a muller, tiña que cargar co traballo da casa, coa roupa, coa plancha, co lavar, e o home sacudíase, faltaban as partidas, marchaban, e a muller cargaba con todo. Reclamar máis mulleres nos postos directivos, non? En España existe un 36% de mulleres nos postos directivos, unha cifra que subeu nos últimos anos, pero que segue a ser insuficiente, sobre todo se o comparamos co 60% de mulleres graduadas, e que mostra o machismo latente que segue a existir na nosa sociedade, non? Desgraciadamente, eu vexo que a situación máis ou menos segue igual e ainda nos queda moito por loitar e por conseguir. Puxo un retroceso, como que o traballo da muller non era tan importante e podíamos sacar tempo dese traballo para facer o resto das tarefas. A nosa man estará e seguir loitando para que siga sendo algo importante polo que loitar nesta sociedade, que non sea un paso para atrás, sino intentar conseguir que sea un paso para diante. Non podemos baixar a guardia, en ningún momento. Temos que pelear, e cada vez que veamos algo que non estamos de acordo, que sea unha discriminación, que sea pelear polos nosos dereitos e nunca agachar a cabeza. Levan moitas mulleres, moitas xeneracións tendo que luchar moitísimo para que nós agora non sigamos facendo. E nos que resistimos a séculos de forma. Co futuro mostrome optimista, creo que as novas xeracións vivimos moi empapadas do discurso feminista, en parte gracias ás redes sociais, e non só iso, sino que creo que conseguimos leválo tamén ás conversacións nas nosas casas, con xeracións maiores que antes quizáis non poñían en palabras todas estas desigualdades, que penso que a flexibilidade laboral non deberá ser unha cuestión de xénero. Espero para un futuro que haxa unha conciliación real, que é moi difícil, pensaba que era... sigo habendo moi lonxe, sí. Eso, pensábamos que xa tiñamos moito acadado, moito avanzado, pero que era moitísimo por facer, unha concienciación familiar adecuada aos tempos nos que vivimos. Volver á vida que tiñamos antes, realmente volver a traballar con normalidade e poder vivir outra vez como estábamos antes. Pois do futuro espero poder chegar a jubilarme, salud, que este bicho marche dunha vez e se acabe todo, e bueno,
podamos estar todos tranquilos e podamos ser felices e máis, non pidamos nada. En primeiro lugar, que o bicho este marche xa, E despois, pois, de cara ao futuro, que as mulleres en cargos altos, en puestos similares, que teñades as mesmas oportunidades e valoracións que os homes. Polo feito de que seas muller e quedes embarazada, que non te penalicen, que non te multen ou... Espero eu e desexo é ter boas cousas, maiormente na juventud, na miña filla que ten un neno, por... Pois admito que o que eu máis agardo é para o futuro das miñas fillas e espero que poidan vivir unha vida sen medo e que sean capaces a cumprir os seus desexos. Que ocupen postos de traballo onde cobren o mesmo que os seus compañeiros de distinto xénero, que non caiga sempre o peso da casa e a familia sobre a figura da muller e que non teñamos que estar demostrando día a día que estamos preparadas e cualificadas para desempeñar un traballo. Hoxe en día, todos os traballos pódense facer as mulleres e os homes. Como muller no futuro, espero que vayamos tendo unha sociedade máis igualitaria, aunque sea a pasos pequenos, conseguindo cousas, por suposto, sin pandemias tamén.